Os vertidos da Ribeiriña regresan ao Parlamento galego. O BNG exixe a eliminación dos mesmos e a recuperación integral da zona. Costas ten ata xullo para investigar as causas da contaminación. Os vertidos na Ribeiriña son unha constante dende hai varios meses. A Asociación de Veciños ven denunciando dende o comezo dos mesmos esta situación, aínda que polo momento non hai solucións para poñerlle fin. Onte celebrouse unha nova sesión da Comisión Oitava, Pesca e Marisqueo, onde se tratou esta problemática. A deputada nacionalista Rosana Pérez expuxo os argumentos do seu partido, que reclama accións por parte do goberno galego para atallar esta situación. Pero a Xunta de Galiza, que nunca investiu un só euro nesa zona da Pobra do Caramiñal, é agora a máis dilixente en exixir a Costas que actúe, malia que ten un prazo, como acabo de decir, de 4 meses concedido pola propia Xunta para realizar a investigación. É, señorías, a vella estrategia xa coñecida e, por outra parte, totalmente inútil que emprega o goberno galego. Sacar punta e confrontar continuamente por calquera asunto. Apuntou que o BNG é o primeiro en pedirlle ao Estado respostas e sinalou que todo parece indicar que os vertidos proceden da zona onde estaba a antiga Launza de Oro, espazo rehabilitado por Costas hai preto de 2 anos. O Estado tome urxentemente todas as medidas para conter a contaminación e para poñerlle solución definitiva. Polo tanto, aclaro isto porque non quero que dé lugar a ningunha dúbida. Efectivamente, é un terreo titularidade do Estado e é o Estado quen rapidísimamente, a maior brevidade, ten que poñerlle solución ao problema que se está a dar. Pero a Xunta sigue na súa teima e na súa política do todo vale non só confronta con Costas, tamén o fai co propio Concello da Pobra do Caramiñal, acusando o mesmo de abandono de funcións. Pérez precisou que o Concello da Pobra remitiu á Xunta toda a documentación solicitada ao respecto e lamentou que o goberno galego non achegue propostas construtivas para topar solucións. O deputado popular Miguel Fidalgo culpou o Concello da Pobra a Costas e a Traxa. Porque fixeron a obra sen descontaminar o chan de Launza de Oro, como era a súa obrigación. Unha obra que costou 3 millóns de euros e que nin siquera puxeron luces no paseo, señora Pérez. E mire que llas pediron os veciños eses que dice que escoitan e que están con eles. Así, o que podía ser unha obra maravillosa acabou por converterse nun pesadelo. O sea que a eliminación de parte do recheo que existía sen a descontaminación do solo está a provocar as filtracións de gasoil que están chegando ao mar. E afirmou que ata que se fixo a rehabilitación non había vertidos. Pola súa banda, o deputado socialista Julio Abalde definiu o labor da Xunta de manipulación, falta de respecto e de responsabilidade. Nós, Partido Socialista, decimos que efectivamente hai responsabilidades por parte de Costas. Pero esas responsabilidades nunca son exclusivas. Vostede dice, a responsabilidade exclusiva de tal, en ningunha da Xunta de Galicia. Falso, señor Fidalgo, falso. Eso é imposible. Sempre ten que haber algunha responsabilidade. Entre outras cousas, porque aquí se está producindo un efecto que vai sobre o mar. E o mar, hasta que se sepa, é responsabilidade da Xunta de Galicia. Perdón, pero Intermar é un instituto de investigacións mariñas que fixo estudios e fixo análisis sobre isto e detectou hidrocarburos no mar. Problema da Xunta de Galicia. Como que non? Vamos a ver, que existan hidrocarburos no mar non é problema da Xunta de Galicia. Xa que Abalde recordou que as competencias do mar son da Xunta.